O patrón maior de Noia pide accións reais para coidar a ría. Cruz reclama un estudo científico profundo para coñecer a realidade dos bancos marisqueiros e poder atallar os seus problemas. O marisqueo viviu tempos mellores na ría de Muros en Noia. Son varios os factores que están a afectar a produtividade dos bancos marisqueiros. Este ano, o tren de borrascas que asolou Galicia no inicio do exercicio deixou tras de sí unha alta porcentaxe de mortaldade pola caída da salinidade do mar. Pero a ría de Muros en Noia ten máis problemáticas que atallar para recuperar o seu esplendor. Os encoros, levamos anos e anos dicindo que fagan un protocolo que non solten en beixa a mar porque baixa moitísimo a salinidade, e máis hai arrastres de bivalvos e máis de bivalvos de berberecha e meixa, e non nos fan caso no protocolo dos encoros. Existamos un plan tamén exiximos un plan de eliminación de vertidos para sanear as rías, ter unha maior calidade de agua, e así teríamos maior produción, pero nada, aquí como non haxe un estudio profundo científico de como están os bancos marisqueiros. Xa que precisa que na ría de Muros en Noia o 40% dos bancos marisqueiros deixaron de producir. E cada vez hai menos produción, facía falta un estudio profundo. E iso tiña que facer a Consellería do Mar, que pasa nas rías, porque é o que vivímolo, non é dicir, non, temos as rías millores, temos as millores, pero hai que coidalas. Mente non se coidan, non haxa un plan de vertidos, de eliminación de vertidos, non facemos nada. O patrón maior de Noia apunta que xa está en marcha o convenio asinado coa Consellería do Mar para realizar traballos nos bancos marisqueiros e poder recuperar a produción, pero afirma que non é suficiente polo que poucas mariscadoras se acolleron a el. 700 euros a unha mariscadora, a pé a un mariscador, ten que pagar a seguridade social que dañe 400. Que familia vive con 400 euros? A xente foi ás prestacións, quen poida, o paro, ou buscouse a vida. Eu penso que, como dixen diante da conselleira, que mínimo co salario mínimo interprofesional, polo menos 1.200 e pico, pero eu que sei, non se está pola labor, eso que ven o 70% do CEMPA de Europa e o 30% pola Consellería, non? Preto de 200 mariscadoras podían acollerse ao convenio, pero son bastante menos as que optaron por este plan. Algúnha apuntas agora, pero sobre 80, 90 penso que se van a apuntar, só vamos a ejecutar de 1.600.000 euros, que dixo a Consellería do Mar, eu penso que 500.000 euros ou 600.000 euros como máximo, porque é o que falamos, é insuficiente os 700 euros que lle pagan a cada mariscadora, non a pé. O sector pide máis apoios para afrontar unha situación moi complicada que está a poñer en xaque o día a día dos profesionais.